Xa está listo o anteproxecto para transformar e recuperar as rúas Altamira e Antón Villar Ponte no barrio de San Antoniño en Pontevedra. Son uns edificios dos anos 60, non, 60, que tiñan, bueno, pois que eran, eu creo que foron innovadores no seu momento, porque teñen todas as partes verdes, son zonas verdes, pero que ao longo dos anos, especialmente nos anos 80 e 90, se foron degradando mayoritariamente, para entendelo mellor, pola invasión do vehículo privado. Precisamente recuperar e dinamizar este espazo público é o obxectivo do anteproxecto elaborado polas arquitectas de Taller Abierto. A retirada dos coches da rúa, dos vehículos estacionados, porque eses vehículos absorbían todo o espacio que quedaría libre para o disfrute de veciñas e veciños. O retirar esas prazas de estacionamento quedan unhas bolsas libres de espacio que pódense utilizar como zonas de estancia ou pequeñas praciñas. Outra das propostas pasa por abrir a rúa ao barrio, actuando no seu cruzamento con San Antoniño. E o que se vai facer é abrir a rúa nesa zona do seto e ampliar ese espacio. Vese isto é unha fotomontaxe na que se vai colocar algo de arbolado, luminarias, un banco, e que esa sexa xa a antesala do barrio de Altamira. Tanto dende o Concello como dende Taller Abierto insistiron en que se trata dun anteproxecto que nace dun proceso de diálogo cos veciños. Convocáronse varias xornadas de traballo nas que participaron unha media de 30 habitantes da zona. De aí que unha maioría estea de acordo coa intervención. A idiosincrasia do barrio é algo especial e peculiar, xa non só pola arquitectura que ten con esas división e ese tipo así, bueno, interesante de arquitectura, senón pola o capital humano que hai, que digamos o que falaba antes coas arquitectas, non? Que é como unha pequena aldea, non? O anteproxecto contempla tamén a substitución das instalacións dos servizos como alumeado ou recollida de pluviais. Ademais, propón unha futura intervención artística en forma de murais na parte baixa dos edificios.